Teñen os cactos superpoderes? Son capaces de absorber as radiacións electromagnéticas dos ordenadores? Xa hai anos que estas plantas decoran as mesas de traballo de moitísima xente co obxectivo de protexerse. Pero, protexerse de que? Polo feito de estar alimentados por unha corrente, os ordenadores emiten radiación propia de moi baixa frecuencia. Tamén por ter unha temperatura ou estar funcionando e, por último, están as radiacións propias das conexións en fíos. Radiacións todas inofensivas para as persoas, asegura Jorge Mira, catedrático de electromagnetismo da Universidade de Santiago de Compostela. Todas esas radiacións, ningunha é daniña. As radiacións daniñas son aquelas que teñen unha frecuencia moi alta. Dicir, cando a fonte que emite esa radiación ten unha frecuencia altísima, léase rayos X, léase, por exemplo, radiacións ultravioletas de alta frecuencia, xa non falamos de rayos gamma, vale, onde a longitude de onda do paso da onda é tan pequeno, que xa empeza a ser comparable ás propias estruturas biolóxicas básicas, non? Célula, incluso máis abaixo. E aí sí que hai perigo, porque teñen tanta enerxía que directamente poden achicharrar o material xenético, pero ningunha desas está presente no ordenador. Coa axuda dun emisor receptor de microondas, Mira móstranos no laboratorio como un cacto pode absorber efectivamente as radiacións dun ordenador. Pero como calquera outra materia orgánica, como pode ser a nosa man, afirma Mira. O físico explícanos tamén que se o obxectivo é que a planta absorba as radiacións, esta debería ter un tamaño considerable e, sobre todo, estar colocada entre o ordenador e o noso corpo, no medio, e non ao lado do aparello. Se metemos a nosa man, imos ver o que pasa a meter a nosa man. Cero. O cactus, pois, como dixemos antes, é un material orgánico, vamos a ver a nosa opinión o cactus, vamos a poñer un pouco de cactus diante, e vemos que o cactus tamén tapa bastante. Claro? É parecido a miña man, vemos que o cactus o poñelo no medio, pero no medio. Se o poño aquí ao lado, marca no 63 outra vez. Se o poño no medio, tapando ben así todo o burato, pois marca 11. E fixémonos que se quito o cactus segue marcando o mismo, pero se poño a miña man, 0. Entón, por lo tanto, vemos que esta materia orgánica, o cactus vemos que chupa normal se piña no medio, pero se poñemos un bistec, mellor ainda que poñer o cactus, claro. Jorge Mira asegura que o chamado cacto do ordenador non é máis que a asociación exitosa dun experto en marketing entre unha planta decorativa de fácil mantemento e a idea de que pode absorber radiacións, aínda que agora xa sabemos que son inofensivas. Unha grande tentación sen dúbida para o gran público, sobre todo porque cando falamos de radiacións falamos de algo que non vemos. O mundo se move con frecuencias que nós non podemos ver. E iso é o que, claro, algo que vemos que funciona, que causa un efecto, que move máquinas, que transmite, e dicimos, carai, pois isto é algo moi importante, moi potente, que está movendo, pero eu non o vexo. Entón, ante iso que non ves, pero que actúa e ves que existe, sempre hai desconfianza, non? Se a unha onda electromagnética, se funcionase a radiación visible, pois, teríamos outra confianza, non? Porque a luz non nos parece daniña.